cousas, para cotillear, outros para dicirse cousas bonitas ou que eles pensan que son. Algúns úsanos para discutir máis ou menos agresivamente, pero do que hoxe vou falar é dos que non deberían usala. Dos que deberían nacer mudos ou, no seu defecto, meter a lingua por certo burato donde non abundan as ideas. Fálovos, rapaces e rapazas, desas persoas que, aínda que saben que o seu idioma é o seu idioma, se empeñan en facerse os señoritingos e única e exclusivamente para quedar ben diante de xente tan ou máis intelectual coma eles. Intentan falar noutro idioma, se é que se lle pode chamar así, porque, bueno, se un lle pode chamar idiomas a frases do estilo "Pepe, ya has mugido las vacas o al final te pasaste la jornada desbrozando en el tojo?" Porque sí, non nos equivoquemos, hai xente así. Aunque bueno, tamén está o típico que non é que non o fale, senón que critica aos outros por falar galego. Véxase, por exemplo, o que sigue. Carallo, tío. <laughs> Esos tíos son del monte, neno. No veas, hablan gallego. <laughs> Y tienen un acento máis parvo. <laughs> Sí, é o que hai. E polo que parece, isto non ten pinta de solucionarse. Sí, porque solo hai que mirar esas grandes urbes, punteiras en todo o mundo, como son Padrón, Silleda, Santeles. Mires por donde mires, sempre vas topar alguén con ese acento de pan palleirán, de can palleirán, que ben merecían ser eles os atados ao palleiro. Ahora ben, mención especial merecen os de la Coru. Ai, la Coru. Como me gusta la Coruña. Sus gentíos, su perfecto castellano, su saber hacer. Su yo en mi vida jamás vi un boi, Dios mío. Su mira que eres del monte, que parece que vives entre los polos. E poderíamos seguir así, con infinitos exemplos de ínfimo cerebro, pero acabaríamos chegando á mesma conclusión. Los de la Coruña son la hostia sin en cambio los gallegos son unos tujos, unos gañanes e unos paletos. Porque esa é outra. Non hai cousa que máis me foda que un tipo que suspende 26.345.918 asignaturas repetindo o segundo de ESO lle chame paleto a unha persona que podería mandalo a tomar polo cu en catro idiomas distintos. Bueno, bueno. Pasoume a min xogando ao fútbol no Callobre, que é o meu equipo. Chegaron uns tipiños ao campo que, bueno, se eso era un equipo de fútbol, eu son a filla dos príncipes. Pero Sofía no, a primeira. Pois eso, o caso é que chegan berrando cousas polo estilo de "Me cago en Dios, chaval, vólvesme a tocar os huevos así e mátote, fillo de puta". En estras, entran no vestiario e siguen os berridos, sí, pero agora cunha notable diferencia, agora en castelán. O que viría sendo tal que así: "Me cago en Dios, neno. Me vuelves a tocar los huevos y te doy unas hostias que te desfago la cachola y te reviento después". Pois bueno, o caso é que imos ganando 6-0 e os tipos estaban todos picados, como é lóxico. E claro, andaban insultando esas cousas bonitas que ten o fútbol. Ate aí todo normal. Todo normal ata que a un non se lle ocorre cousa máis intelectual que decir: "A ver, tío, déjalos, son unos gañanes, tío, son del campo". Ao que inmediatamente despois lle seguiu un horneo risa tal que así. Non dudei en plantarlle cara e dicirlle a típica frase: "Sí señor, teño que felicitarte, aí sí que nos fodiches". Bueno, con esto xa me despido, que xa debe de estar hasta a caixa de resonancia de min. Así que, ala. And remember, no Galician, no huevos. Ah, ahora. Dalle. Vale, fallo meu. Vamos facer aquí un análisis das relacións amorosas máis comúns pola adolescencia, máis ou menos. Temos como primeira o amor transitorio, ou virachaquetas, ou como queirades chamarlle. Consistente basicamente en que un día che gusta unha persona e ao día seguinte outra. Tamén temos o chamado amor platónico, que dito así sona moi ben, pero vén a ser basicamente que che gusta unha persona, pero non lle dir nada. E un día chegas e vela con outra, e entonces acábaste, pois, cagando en Deus, nos santos, acórdaste da nai do que está con ela, da irmán e de demais antepasados. A ver. Chuleta. Vale. Temos tamén o conocido como amor de campamento, consistente basicamente en escapar de noite dunha tienda e dormir a outra. Ten un problema, que hai que levantarse cedo porque non te cachen os monitores, e co ben que está dormindo non compensa. E temos tamén aquí o amor de verán, algo máis duradeiro, que van a ser basicamente estar tirado na arena ou nunha pedra, mirando como baixa o sol, e baixa, e baixa, e sigue baixando, que diste, a ver se baixa dunha vez que me estou quedando cego. E despois de que se agacha o sol, que fas? Nada. Bueno, despois destas tonterías, acabamos aquí esto. A verdad, esto non dá pa máis. Tampouco me apetece seguir falando.